Pois si, ademais algo moi especialiño, moito creadiño aí na casa con DJ Sonic, gran DJ que temos aquí en Galicia, un tema en galego que nos gusta seguir esa liña, pois esta panxoliña con moito cariño para vos, estreando, ademais. Peña, vamos a Ai, que escoitar privilegio, ese ese ótimo lugar. apego que nos vai cantar Panxolía con DJ Sonic. Coñeces a DJ Sonic, a Fátima Pego? Vai no disfrutar. Vámonos a la 27 de novembro.